A pousada da Galiza Imaxinaria collía na noite do venres a gala de entrega dos premios AVE, uns galardóns que recoñecen a labor dos empresarios da localidade. 3 foron os galardóns entregados. O primeiro deles, o de mellor comercio, recaeu este ano en Carnicería Moncho Boga, un negocio familiar situado na Praza de Abastos, con máis de 36 anos de traxectoria. O premio á mellor empresa foi para a Terraza do Furancho, situada na Rúa Peonil. Por último, tamén se fixo entrega do Premio de Honra, un galardón concedido este ano á figura de José España, propietario da promotora España y Fernández e Boirotenda. Con anterioridade, o presidente da patronal boirense, Daniel García, aproveitou tamén o acto para facer balance do ano, que rematou coa incorporación de 14 novos socios á entidade. Na súa intervención, García tivo tamén palabras de recordo para o empresario Jesús Alonso, fundador de Gealsa, cuxo falecemento este ano causou un gran pesar non só na localidade, senón tamén en toda a comarca.